Os afeccionados ás motos terán unha cita dende o venres ao domingo en Boiro, cunha nova edición e xa van 10 de Boiro Motos. A actividade organizada polo Club Boiro Motos en colaboración co propio Concello agarda superar as cifras de anos anteriores, máis dun millar de moteiros chegados dende toda a xeografía galega e tamén doutras comunidades ou mesmo Portugal. Será unha fin de semana cargada de atractivos, non só para os afeccionados ao mundo das dúas rodas, senón tamén para o resto de público, xa que as actividades serán múltiples e variadas. A destacar as exhibicións de stunt previstas para o venres e o sábado pola noite, o Salón Boiro Motos, onde se poderá topar todo tipo de produtos relacionados co mundo do motor, así como algunha que outra novidade, como é o caso dunha proba de superenduro e un concurso de motosoldie. Como todos os anos teremos exhibicións, que este ano ven un stunt 666 que facerá o venres á noite e o sábado á tarde unha exhibición de acrobacias. Como novedade temos vamos a realizar o primer superenduro Boiro, que isto en colaboración ca Superliga de enduro de aquí de Galicia. Hai pilotos incluso que foron campeóns de España durante varios anos, que esperemos que estea ben. Despois teremos o Salón da Moto, que venen talleres con motos para vender. Temos un concurso como novedade de motosoldi, que son motos dos 80 e dos 90, que agora están moito de moda iso de volver un pouco ao pasado. Entonces, con Oldi Galicia van vir motos destas décadas e levar un premio, os que consideremos que están mellor conservadas ou que son máis originales. Dende o Concello destacaron a importancia desta concentración, que co paso dos anos é xa un referente, converténdose nun polo de atracción de visitantes á localidade. Son 3 días de festa que van a encher Boiro. Nós contamos que dependendo de como sea o día, pois entre 3.000 e 4.000 personas que encherán Boiro, que evidentemente nós se pretendemos que a política que temos do Concello, con deportiva, de triatlóns, duatlóns, campos de voleibol, campos de baloncesto, finales da Federación Española de Fútbol, é encher Boiro durante todo o ano e sobre todo na época do verán para que haya un retorno económico. Evidentemente nunca teremos a todos contentos porque sempre que hai actividades importantes, non é o caso de Boiro, sino é o caso incluso de cidades e de moitos outros sitios, non? Pois sempre hai certos inconvenientes, non? Como de costume, o principal punto de atracción será a zona da Cachada, onde se realizarán a concentración e tamén as exhibicións. Para máis información, os interesados poden consultar a propia web da organización, www.boiromotos.com.